efectivamente, eu sempre digo que as nosas propietarias e propietarios son as persoas suscritoras. Elas deciden, ademais, a liña editorial do medio en función de se renovan ou non a súa subscripción. En ese sentido, bueno, está moi claro que a nosa liña editorial é de defensa dos intereses galegos, pero dentro diso nos temos autonomía, vamos, o equipo de dirección de Nos Diario, neste caso, pois, eu como directora e Alberto Mera como subdirector, pois adoptamos as decisións, non? Completamente de forma autónoma, atendendo sempre a esa máxima de explicar o mundo desde nós, de defensa dos intereses galegos e de por sempre a ollada aquí. Claro que non ten sentido é que Nos Diario nace en galego, no? Diario en papel en galego, pero para pois informar de cultura española, que para iso xa están o resto de medios que editan na Galiza, non? Para facer ese xornalismo moitas veces con axenda pois importada desde Madrid, incluso importada desde Bruselas, non? Sempre dixemos que isto era precisamente para atender a unha xenda que estaba completamente desatendida, non? Por exemplo, todo o que ten a ver co mundo laboral, coa historia, coa cultura galega, coa lingua, cos feminismos, cos dereitos civís. Era algo moito máis que sacar un diario en papel en galego.